Parece novo a precariedade crónica, vivir sen poder proxectar o futuro, a normalización do fascismo. Mais o mundo continúa igual. O Occidente segue a provocar guerras para alimentar o capital, o patriarcado segue domesticando as nosas vidas e nós seguimos desexando a emancipación plena. Hoxe, as empresas vixianos como nunca, os nosos gustos, os nosos intereses. Todo pasa por plataformas en propiedade de empresarios que xogan ao fascismo. Perdemos comunidade, gañamos isolamento. Mas esta non é toda a historia. Arredor do mundo, povos organízanse, crean alternativas e loitan por igualdade, solidariedade e xustiza. Na Galiza existe resistencia, existe unha xuventude que non aceita o imposto, que decide luitar. As mozas organizadas en ISCA sumamos forzas, militamos, transformamos, organizamos, somos parte da mudanza. Os problemas mudan, mais a resposta é a mesma. A loita de clases continúa e nós estamos del lado da maioría. Diante dun mundo que nos aterra, facemos posible a utopía, unidas, formadas e organizadas. Temos o poder de mudar a historia. Derrubemos o imposto, construamos a utopía.